Bueno, un bo día a todos e todas. Entón, vamos dar comenzo á convocatoria do Pleno Extraordinario, convocada por xa. Ben, a sesión celebrarase co arreglo a seguinte orden do día. Punto primeiro, toma de posesión de doña María Jesús Fernández González como nova concelleira do Grupo Municipal PSGA-PSOE, por renuncia de don Rubén Gómez González. Está aquí a credencial. Entonces, procedemos a xura ou promesa do cargo. Juráis ou prometéis por vuestra conciencia e honor cumplir fielmente as obligaciones ao cargo de concejal, concejala con lealtad al rei e guardar e hacer guardar a Constitución como norma fundamental del Estado? Sí, prometo. Bien, antes de dar paso ao segundo punto do día, gustaríame ler unhas palabras que preparei antes da elección de alcalde. Ben, acceden ao posto que ocupo no goberno a través dun pacto da miña candidatura co Partido Socialista Obrero Español. A min enseñaronme de pequeno a cumprir a palabra dada. Cumprila sempre. E se non me gusta o resultado, cumprina igual, que xa virá o tempo de aprender dos erros. Hoxe, para facilitar o cumprimento do pacto, dada esa palabra que foi dada o 15 de xuño de 2019, fágome a un lado e deixo que sexa o Partido Socialista Obrero Español quen propoña candidatura para ocupar a alcaldía do San Amaro nesta segunda parte do mandato, e que cada pau tente da súa vela. Coñeceu ben os meus direitos e as miñas obrigas. Sei que teño un acta de concelleiro e sei que podo manter esa acta hasta o fin do mandato. Pero tamén son consciente que esta posición obrígame ao colectorado e para coas persoas que represento. Non son dono de ninguna acta, non son dono do Concello e non estou no goberno para levar a cabo os meus caprichos. Estou aquí para representar a unha parte do electorado do San Amaro, e non pequena, que confiou na miña candidatura e que xunta cado Partido Socialista sumaron o sentir maioritario dos e das amarenses nas últimas eleccións municipais. Nada máis, moitas gracias. Ben, se alguén quere, algún portavoz, dir algunhas palabras. Ben. Buenos días a todos. Presento a miña candidatura avalada polos meus compañeros e compañeras do Partido Socialista. O pago consciente da responsabilidade que supón, pero con ilusión e ganas de traballar con as veciñas e veciños de San Amaro. Neste tempo de goberno socialista, o noso pobo entrou aire fresco, depois da parálisis que tuvo o Concello durante moitos anos. Sin dúbida, hoxe temos un Concello mellor que o que deixou o Partido Popular. Se finalmente nos toca pasar á oposición, xa adianto, que imos seguir traballando pola veciñanza, que a mesma ilusión, ganas que se estivéramos gobernando. Traballaremos o que queda de mandato e positivo, controlaremos o goberno que resulte, porque para nós o importante é San Amaro. Gracias. Nada máis? No. Vale, para a elección do alcalde eu vou propoñer que sea Mau Alzada. Estades de acordo? No, a elección do alcalde, habitualmente sempre se fixo en urna. A lei dice que ten que ser a elección a Mau Alzada sobre unha moción de censura, ten que ser en urna. Tampouco como o contrario. Eu presentei un escrito hoxe no Concello. Sí, me acabo de ver. Debido a que xa nos últimos plenos se increpou a concelleiros, a min personalmente tamén, o que quero é que os concelleiros se podan expresar o máis libremente posible e non quero que a Mau Alzada sean sinalados por nada. O dereito, o honor, recolle a Constitución e creo que se ten que facer así. A parte desto, considero que a data do pleno de hoxe vostedes a estuvo prevaricando bastante. Desde que chegou a credencial da señorita María Jesús xa se debería haber convocado o pleno. Non sei por que motivo usted o dilata ata hoxe. Espero que a día de hoxe non se siga prevaricando e que se lle pida maioría ao pleno
é que se decida, que non se acorde sei, a decisión non sei como portavoz do PP, se diz que prevariquei, a parte de dicilo habrá que demostrarlo. Entonces presente a súa denuncia ou habela presentado no seu momento. Señor Pazo, non estou aquí para denunciar a ninguén. Vale, vostede, como a min sabe, que a lei dice que a elección do alcalde ten que facerse nos 10 días seguintes a dimisión do alcalde. Creo que saturamos esa conversa, señor Redondo. Os 10 días entrou a credencial da compañeira María Jesús. Levamos outros 10 días de retraso a santo de solo porque a vostede lle parece. Creo que... Perdón un segundo, perdón un segundo, señor Redondo. A intervención do Concello presentou un escrito dicindo: o pleno xa se pudo haber convocado xoves a última hora, pudo se haber convocado o venres e non se convocou. E vostede, ao ver o escrito que presenta a intervención do Concello onde se lle dice que está prevaricando, que non se está cumplindo a lei, inda así, permítese unha semana máis na alcaldía, para que? Entón, creo que xa se fixeron malas cousas nese momento. E agora pido, por respeto a todos os compañeros, porque eu xa sei cal é a súa idea, por respeto a todos os compañeros e a todos os concelleiros, que se vote en urna como sempre se votou neste concello. Nada máis. Pero cal é a idea. Nada máis. Pero mire, creo que estuvemos antes disto, creo que vostede e máis eu, máis outras persoas, estuvemos falando do tema, creo que dúas ou tres veces reuniume con vostede para expoñerlle os motivos un pouco do retraso. E vostede díxome que sí, sin problema. Eu chamei no venres porque para que nos o venres, unha vez que chegou a credencial, si ahora usted... a 2 da tarde, chamei no venres para que se convocara o pleno e díxome, bueno, xa estou mirando e vou convocar. Sí, efectivamente, como foi no lunes pues pasado. Entonces, xa se estuvo incumplindo a lei neste tema. Ora, por favor, non eu presentei isto polo que registro eu sepa, non cumprín ninguna irregularidade e menos ninguna, ilegalidade. O que lle pido é que consulte ao pleno e que se faga o que a maioría quere. Eu se lle dixe no seu momento que iba a convocar o pleno tan pronto estuvera ao 100% composto. Ben, e despois tuvemos varias conversas, tres, no cual expliquei un pouco a demora por tema dunha subvención e deixalas arranxadas que se podían perder. Ben, se ora usted vexo que todo eso que lle estuven explicando persoalmente, que me cerquei eu persoalmente a súa oficina, penso que usted di unha cousa nun momento e depois di outra. Despois explicarélle como quedan o tema das obras, pero non foi por un interés partidista. O que si vexo é que usted ten un interés partidista en poder acceder o antes posible. Ben, prosigamos entonces para a elección de alcalde por renuncia ao cargo de don Rubén Gómez González. Estou dicindo que se vote. E xa estou propoñendo que se vote. Que se vote a votación. Terá que preguntar ao pleno que quere a maioría do pleno. Que quere o portavoz de... Eu, Amado Alzada. Eu, en urna, como sempre. Eu, Mago Alzada. Mago Alzada. Urna, Alzada. Urna. Mayoría. Hai cinco, digo, José Nur. Carlos, ¿podemos votar? No. Primero hay que presentar los candidatos. Ah, bueno, perdón. Corro demasiado, perdón. ¿Tienes moita presa? No, sí, no hago retraso. ¿Candidatos? El Partido Popular, Fernando Rodríguez Redondo. Pero Partido Socialista, María Jesús. Carlos Pérez. No. Ah. No, no hay profesor. No, como falas tú. Eu dixen que propoñía. Hai unha cuestión normal. Ten que ser cabeza de lista.
¿Cómo? ¿Cómo tiene que ser cabeza de lista? O candidato, tiene que ser cabeza de lista. No se queda más remedio que presentarte, mira. ¿Por qué? O abstenerte. ¿Eh? Se me ha levantado un poco. Perdón. Sí, sí. De verdad. ¿Puedes usted en pleno de presentarse ahora después? Abstenerse ahora. Ahora que no se ve, tenía que estar feito. ¿Qué? Tenía que estar feito, o sea, mira. O sea, lo siento, de verdad. Eu renuncio a presentarme. Eu renuncio a presentar, por nada. Entonces, ¿sientes a María Jesús? Sí, sí. Pero si no, no pasa. No se pica otra vez. ¿O qué es que? Que tú dices... Así lo que haría de antes. ¿Eh? Que igual a presentarte antes por escrito, a renuncio. No, no se presenta más. Ahí va. Si el secretario no dice nada antes. Si el secretario antes no dice nada, igual se presenta. Todos podemos preparar. No, yo no sé, pero eu... Yo no voy a primera vez, se parece que no me pasó esto, ¿no? No, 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 entonces, renuncian tanto Carlos Pérez, Carlos Pérez, Sandra de Patrón. Y ratificáis la renuncia. Sí, sí. Sí. Se procede entonces a la votación, ¿no? Sí. Bien. Empiezo yo. Sí. Siguiente. María Jesús. María Jesús. Fernando Rodríguez Redondo. Chus, María Jesús, ¿va? Fernando Rodríguez Redondo. Fernando Rodríguez Redondo. Fernando Rodríguez Redondo. En blanco. Y María Jesús. Cuatro Fernando.
El 4, María. Bueno, ninguno alcanza mayoría absoluta, con lo cual se proclama alcalde el candidato de la lista más votada, que fue el PP. Le doy el bastón al rebote. Entrego ocho bastón. ¿Me parece un momentito? ¿Curas? Sí. Tengo ya lo hago de pie. ¿Juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de alcalde con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado? Juro, lo juro. Bien, les queda proclamado alcalde. Listo. Bueno, antes de nada, hoxe cúmplense 2 anos e 4 meses no que neste mesmo salón de plenos o Partido Popular cedía a alcaldía en base a un acordo ao que se chegaba Xuntos por San Amaro e o Partido Socialista. 850 días creo que fai deso xa ahora. 850 días despois volvemos a ter xa non a segunda elección de alcalde, sino xa a terceira, e agardo que sexa definitiva, a que a partir de agora San Amaro este nos medios de comunicación por proxectos, por melloras e por cousas importantes para os veciños. O primeiro que quero facer é darlle as gracias a todas as persoas que aquel 15 de maio do ano 2019 entre 6 candidaturas que nos presentamos ás eleccións, 6 candidaturas creo, escolleron a papeleta do Partido Popular, escolleron a papeleta que eu encabezada. Gracias a todos os veciños que apostaron pola candidatura do Partido Popular. Gracias a esas votacións os estamos aquí, que nadie se leva engaño, hoxe estamos aquí e eu vou ocupar a alcaldía por ser a lista máis votada, porque a maioría dos veciños entre 6 socios escolleu que o alcalde quería que fose do Partido Popular. Despois quero darlle as grazas inmensas a todos os meus compañeros, aos que están aquí sentados á miña esquerda e aos que me acompañaron, puseron o seu nome nunha lista electoral, algún casi sin coñecerme, pero polas referencias, pois coñecemos a teu avó, coñecemos a teu pai, creemos que vas a ser unha boa persona e un bo candidato para San Amaro. Gracias a Toña, gracias a Arturo, gracias a Julio, Pedro, Irene, Luis, José Manuel, Esther, Iván, Ernesto Pérez, Iván, Nonito, José Manuel e Luis. Gracias a todos por acompañarme. Quero darle gracias tamén 3 persoas que sin ir en ninguna candidatura non viñan conmigo nas listas. Nunca me pediron nada e sempre estuveron ao meu lado, apoiándome, paseando polos povos e pedindo a confianza da xente. Gracias a Modesto, gracias a Lito, de verdad, recorriches conmigo San Amaro, Sanfiz, Piroño, Abriña, gracias. E gracias sobre todo a unha persoa que espero non emocionarme moito, que durante estes 2 anos sempre estuvo ao meu lado, sempre me apoyou, sempre mirou por min, axudoume en todo, a colocar carteles, a poñer bandeiras, a todo. Gracias a dele. Gracias. Quero darlle gracias tamén porque este cambio que se vai a producir na alcaldía producese gracias á valentía dunha persona. Gracias á valentía dunha persona que despois de estar 2 anos nun proxecto, de ver como 2 compañeros teñen que dimitir polas presións que tiñan e polo mal ambiente que había no equipo de goberno,
tuvo o acto máis noble que pode ter unha persoa, que é pedir disculpas. Nun medio de comunicación, pediulle perdón aos veciños de San Amaro e dixo que os veciños de San Amaro merecían un goberno mellor. Coñecémonos de que éramos pequenos. Fomos ás festas camiñando un montón de veces. Un verao aparece un forito rojo e ao de San Amaro se íbamos ás festas en coche. De verdad, gracias pola súa valentía, gracias Sonia Ordóñez. Cando un recibe alegrías, tamén recibe a veces decepcións. E a decepción que me levo é que nestes dous anos de goberno, creo que nos fixemos a oposición máis leal que se pode facer. Cando me chamou Mari, presenteime e ofrecíme a miña axuda. Cando me chamou Rubén, presenteime e ofrecíme a miña axuda. Desde aquí quero acordarme que nestes 24 meses mandarlle un saludo tanto a Mari como a Rubén, desexarlles o mellor no personal e no profesional. Levome decepción hoxe en día porque non entendo moi ben que nós, sendo un pobo como somos, creo que os partidos políticos para min teñen que quedar aparte. Eu sempre dixen que para min o primeiro é San Amaro, o segundo é San Amaro e o terceiro San Amaro, e o último os partidos políticos. Entonces non entendo estas ganas de conllevar a alcaldía a calquer precio. Levo decepción no compañeiro Carlos Pérez, ver unha declaración de prensa na que se dice: temos que poñer todos a nosa mão para evitar que goberne o Partido Popular. E digo: bueno, vostede ten algún problema comigo? Nos fixemos de algo alguna vez? Tú fixaste de algo, Carlos? Pareceme que se queren amarrar a unha alcaldía de calquera maneira. E volvo a repetirlle: vostede, encabezada na legislatura pasada, quedouse solo, os seus compañeros dimitiron, encabezaba a lista do Partido Socialista, quedouse único do Partido Socialista portavoz. Chegou a unhas eleccións, non se postulou de número un, puseron de número un a María Jesús, acabaron con ela hasta que se marchou, vostede seguiu de número dous e subo número tres, e hoxe en día, non sei, pareceme que o máis coherente debería ser que vostede se postulase como alcalde. Ponen de alcaldesa a número 6 da lista. Con todos os meus respectos, non a coñecémonos de vista, creo, dou a benvida á corporación, creo que é moi osada chegar e postularse para alcaldesa. Do seu discurso hai unha cousa que me parece un pouco cómica ou graciosa: decir que coa chegada do Partido Socialista entrou aire fresco ao Concello de San Amaro. Eu creo que coa chegada do Partido Socialista o que entrou é un virus. Un virus que se levou por diante a dous compañeros seus. A María Carmen e ao Rubén. Pero bueno, doulle a benvida e espero que podamos traballar xuntos. E outra decepción que me levo moi grande é na súa persoa, na figura de Carlos Paz. Esta decepción doeme máis porque sinto que con vostede é a persoa coa que máis falei. É a persoa coa que máis falei, coa que máis reunións tuve e hasta creo que coa que mellor me entendí. Pois mira, ten ideas para San Amaro igual que as nosas, creo que poderíamos colaborar e chegar xuntos ao porto. Pedinlle que o sensato nesta situación, cando non hai pacto, o lógico será que o persoal presente un candidato e que vostede, que a súa ambición leal é ser alcalde, que se presentase alcalde. De maneira que ao non haber pactos entre os partidos, pois que nos deixaran gobernar a lista macotada. E tendín a máu, dixenlle co ben que nos entendemos, eu creo que poderemos traballar xuntos. Nas últimas reunións incorporouse Manolo Caro. E tamén, estuvemos moi a gusto, falamos horas e horas e horas. E hoxe, síntome decepcionado de que volvese a apoiar o Partido Socialista. Son ganar unha vez, non sei que lle prometerían agora, pero para mí é unha
unha decepción. Creo que o máis sensato nesta situación é que cada un se vote a si mesmo. Como vostede me dixo, hai un par de anos. Eu, se non pedín isto, se non me conceden, o lógico será que me vote a mi mesmo. Creo que sería o máis sensato nesta situación e intentar traballar todos a partir de agora para que isto avance. Que saiamos na prensa por proxectos e por melloras, non por rencillas e por peleas entre nós. Por último, quería darlle gracias sobre todo a xente que máis sufre esta media profesión ou medio hobby que temos os que nos dedicamos á política, porque si de algún sitio sacamos tempo é da familia. Entonces, gracias a miña familia por estar sempre comigo. Gracias, Julia. Gracias, Mauro. E gracias, Candela. E o último que quero dicir, dirixirme a todos os veciños de San Amaro, dende Sinzo de Eiras ata as Casarnovas en Sanfiz, dende Anllo ate a Beariz. Teño 44 anos. O que non me coñece personalmente, coñéceme por ser fillo ou neto do Casquillo, apodo do cual me sinto moi orgulloso. Para mí, meu avó é unha das persoas máis importantes na miña vida. Nacín en San Amaro, medrei en San Amaro, fun ás festas en San Amaro, estudiei no cole en San Amaro. Teño dous nenos, de 6 e de 12, e gustaríame que eles o pasasen tamén en San Amaro como eu o pasei. Esa é a miña ilusión e eso é polo que eu vou a traballar. Quero vivir en San Amaro e que San Amaro mellore. Dende hoxe, o primeiro que vou a facer é pedir unha reunión co presidente da Deputación, pedirei apoio ao Partido Socialista, porque penso que é prioritario e urxente para San Amaro a conexión coa autovía hasta Maside. Eso tense que facer xa. A segunda cita será con Gabriel Alén, aparte de amigo e compañeiro, xa o delegado da Xunta en Ourense. Necesitamos saber que pasa con o noso plan urbanístico. Cando eu abandonei o Concello estábamos pendientes dunhas fotos, dunha planimetría aérea, e de momento seguimos sin plan. E por último, tamén lle pediremos entre Gabriel e a Deputación, que hai dous anos empezamos cunha remodelación en San Amaro para facer o pueblo máis atractivo, máis calidad de vida para os veciños, que é sustitución de luminarias vellas por luminarias LED co consiguiente aforro energético. E iso ten que rematar o núcleo de San Amaro e a partir de agora todos os pobos. Dende xa, dende mañá mesmo, empezamos a traballar por e para San Amaro. Esa é a miña idea. Vale, non sei se alguén quere dicir algo. Eu. Dígame. Parece importante de rematar este pleno parando de unhos cuantos puntos que estuveron en prensa, medios de comunicación, dous escritos que foron leídos no último pleno que me pareceron moi feos por parte do señor Paz. Rubén tuvo que marcharse porque era ingestionable a situación que estábamos vivindo no Concello. Nos medios de comunicación vendeuse que a situación ingestionable, a principal responsable era eu, Sonia Ordóñez González, que vivo neste pobo, que teño a casa un pouco máis para arriba. Así que realmente o meu primeiro interés é que San Amaro mellore, porque eu sí que vivo aquí. Levamos dous anos sumergidos nunha dictadura, non por Rubén, nin por a primeira alcaldesa, pero por dous personaxes que tivemos que aguantar estes meses todos, nos que proposta que se facía, proposta que non valía. A min, cando empezamos, como son sanitaria, son enfermeira, propuxen de elevar as áreas de servicios sociales e educación, porque eran as áreas que ao mellor máis coñezo, e non meterme en áreas onde non teño coñecemento ningún. Encontrámonos con unhas situacións moi duras. A primeira situación fora un temporal moi grande que viñera, que arrasou a mitad dos piñeros aquí en San Amaro. Segunda situación moi dura que vivemos foi unha pandemia na que surmixou un pueblo pequeno como a San Amaro, donde nos percatamos que moita xente non tiña medios de poder comprarse unha mascarilla.
co que era naquel momento alcalde, que era Rubén, e a miña compañeira, porque a min sigue sendo a miña compañeira, Sandra, que sempre puden contar con ela, decidimos que había que axudar a xente. Certo é que propuxen que había que axudarlle ao colexo, que había que axudarlle ao geriátrico de San Amaro, porque son os dous puntales das edades máis importantes na poboación, os nosos nesnos e os nosos ancianos. Sempre recordarei esa reunión que tuvemos de goberno, donde non había prensa, donde non se grababan, como se facía últimamente as reunións convocadas por señor Paz, donde me dixeron que axudar ao colexo e axudar ao geriátrico non tiña sentido, porque parece ser que son entidades privadas. Certo é que son entidades privadas, pero este señor, recordeille que os ancianos que están aquí e a xente que está traballando neste geriátrico en San Amaro é poboación nosa. E independentemente deso, somos humanos. E anécdotas así temos para contar aquí durante horas. Chegamos en xuño, a min retiráronseme a competencia de ir ao Consello de Contas. Un castigo, porque como non vou por o camiño que está establecido por o señor Paz, hai que poner un castigo para ver se me endereitan. Mala sorte, sempre fun a rebelde. Así que retíraseme a representación cando foron as contas. Pero non contento deso, pido unha reunión con Rubén, solicitándolle que por favor se me retiren as miñas competencias, a ver se así aprendo dunha vez a ir por o camiño que está marcado. Mala sorte, Rubén valorou o traballo que levo feito desde fai 2 anos. Un gran traballo. Que é certo que non tivemos a necesidade de chamar cada 2 por 3 a prensa para informar do que se estaba facendo e o que non. Pero fíxose un acordo con Irixo, donde se conseguiu o concilio e o madruga do Colexo de San Amaro. Abarcouse un dos campamentos máis grandes este verão. Propúxose axuda a xente particular durante a pandemia que estaba aislada por estar afectado do COVID, levouse comida, medicación, o que lle fixo falta. Así que, certo é que no último pleno, cando o señor Paz se permitiu o lujo de decir que este concello o deixamos con deudas sin traballar por él, parece unha gran sinvergonzada a súa parte. Cando realmente os dous responsables deste acaso foi o señor Paz e o señor Pérez, porque non houve maneira de entamar unha conversación e un acordo con eles. E como non vou a entrar nos debates mediáticos nos que entrou o señor Paz estes últimos meses, solo recordar que hoxe este señor aquí presente demostrou a toda a población de San Amaro e aos alrededores que non pudo presentar a candidatura de Xuntos por San Amaro porque non se vota a sí mesmo. Quer dizer, non é que lle faltaba o meu apoio, é que non tiña ningún apoio. E iso creo que é importante que a xente se quede con isto, porque creo que de cargar as espaldas a culpa dos demais chegou o punto final hoxe. Darlle grazas a toda a xente que confiou en nós, porque cando creamos Xuntos por San Amaro era un proxecto moi bonito, porque eran veciños de San Amaro que se xuntaban para traballar por San Amaro. Pero cometemos un error, e ese error foi en confiar que o señor Paz iba no mismo camiño que nós, pero non, iba en camiño do sillón da alcaldía. Por certo, debería sentarse e pensar por que xa foi un fracaso cando foi na lista do PP e por que volve ser outro fracaso día de hoxe. O mellor a humildade de poñer encima da mesa os erros que usted cometeu podenlle axudar a enfocar as cousas de outra maneira. E, sobre todo, fala de que cando era pequeno lle aprenderon un montón de cousas. Pois intente recordar a educación que lle transmitiron os seus pais. Porque vosté últimamente, aparte de calumniar, contar mentiras e intentar, que non sei nin como decir o que intentou facer, porque non ten nombre,
Creo recordar, si me permites, Fernando, que te falaches ao principio de que pediches a unha precisamente para non haber insultos. Creo que se me está atacando a miña persoa. Eu creo que a facer unha elección de conselleira e de alcalde. Permíteme un segundo, Carlos, por favor. Oxe, creo que non é o día para isto. Gracias pola súa intervención. Intentaremos que a partir de agora que isto funcione, que isto mellore, pero eu creo que ese non é o día de entrar aquí ahora en polémicas nin debates unha persoa contra outra. Se non hai nada, por favor, estou falando. Espero que teñas uns compañeros á altura dos teus proxectos e deixar ben claro que se traballas por Salamar vas poder contar comigo porque che faga falta. Eu espero contar tanto con vostede como con o resto de compañeros, porque sempre o que pretendemos é os que queremos vivir aquí, que isto avance e funcione. Sin máis, creo que hoxe non é o día de entrar en máis guerras entre nós. Se levanta a sesión, por favor. Aquí que quede registrado que non se me deixa falar como conselleiros que son, punto. Si esta é a valentía dunha conselleira non escrito, o que é unha traición dunha conselleira, Si empezamos a empezar a resolver, no, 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 no,